bons días a todos, moitas gracias por habervos desplazado hasta aquí os que estades aquí, e moitas gracias aos que estades online por conectarvos hoxe, día 10 do 25, ás 10 da mañán, que unha vez máis... Unha vez máis, pois, temos o prazer de ter uns convidados de honra para charlar, ter unha conversa sobre un tema que hoxe, ademais, personalmente, me toca moi de perto e, ademais, pois, teremos a oportunidade de compartir algunhas experiencias, pero, antes de adentrarnos no tema, que é simbiose industrial na área empresarial do Tambre, vale? Queremos falar de como se pode conseguir esa simbiose industrial dentro dunha cidade, e, polo tanto, sabedes como funciona a mecánica das xornadas, onde temos dúas partes, unha primeira parte donde Pedro Tasende de A Porta vai entrevistar a Benito Blanco, e unha segunda parte donde subiremos algúns máis para ter un pequeno debate, unha pequena conversa, vale? Por suposto, todos os que estades aquí teredes a oportunidade de aportar as vosas preguntas, ideas, achegas, o que consideredes, e, sin máis, deixo a Pedro e a Benito que nos introduzan o tema, darlle as grazas, por suposto, a todo o equipo técnico, a todo o Viratec, a Secretaría, a todos os que fan posible estas xornadas, e, como non, pois, como este é un proxecto cofinanciado ou financiado pola Diputación da Coruña, pois, gracias a todos os que poñen medios económicos para que poidamos compartir estas xornadas. Así que nada, Pedro, Benito, todo voso, iluminádenos e despois conversaremos un pouco máis sobre o tema. Graciñas. Gracias, José Ramón. Pois ímonos sentando por aquí. Bueno, moi bons días a todos e a todas, especialmente a quenes están a seguir esta actividade a través do servicio de streaming Conversas de 10, unha cita de Viratec que cada día 10 ás 10 da mañán pretende abordar materias e asuntos de interese no ámbito da sostenibilidade ambiental. E agora en outubro, pois, chega o momento tamén de falar de distintos aspectos relacionados coa nosa actualidade, como poda ser a simbiose industrial. Hoxe compartimos a nosa conversa de 10, e sí que vai a ser de 10, con Benito Blanco. Bos días, Benito. Bos días. Benito Blanco é máster en Xestión Ambiental aplicada á empresa pola Universidade Politécnica de Madrid, é licenciado en Ciencias Xeolóxicas pola Complutense e dende 1998 traballa no grupo A+, no Departamento de Calidade e Medio Ambiente de Galicia de Novotec Consultores. Nos últimos anos, o grupo de traballo que dirixe o noso convidado ten realizado máis dun cento de proxectos con distintas entidades. Entre eles destacan desenvolvementos nos ámbitos da regulación e planificación, a optimización da xestión, a auditoría e control, a caracterización ou a formación e tamén o eido da sensibilización ambiental. A calidade, o bo criterio, a ortodoxia forma parte da súa visión do entorno industrial. Benito é membro de comités técnicos de normalización 301, combustibles sólidos recuperados, e 134, xestión de residuos sólidos e asimilables a municipais, industriais e especiais. No 2015 creou o Laboratorio de Ideas sobre Residuos LIR como punto de encontro para promover a reflexión, o debate e a formación neste sector. Tamén apunto que forma parte, Benito, a súa vez, do FIREC, o Foro de Intercambio de Conocimiento sobre Residuos e Economía Circular, e do FOGALEC, o Foro Galego Local de Economía Circular. Benito Blanco é, ademais, o responsable das oficinas de Economía Circular municipal e industrial da Xunta de Galicia. E, ademais de levar a cabo todas estas tarefas, menos mal que temos o tempo contado, porque senón poderíamos continuar, Benito, pero sí que me gustaría que a xente tivese en conta que hoxe temos conversas de 10 unha vez máis a xente de alto valor e alta calidade, non? E el, ademais de todo isto, tócalle estar á frente de entidades e colectivos profesionais, dirixir proxectos, orientar o crecemento en materia ambiental a moitas entidades e empresas tamén de Galicia. E Benito ten tempo para estar hoxe connosco, non? Que vai a ser o noso convidado de Conversas de 10, ao cal lle agradecemos moito porque nos vai a servir para aprender moitas cousas, para descubrir pistas do que está a acontecer no noso mundo e para agradecer e recoñecer a valía deste experto galego en materias de interese para os que formamos parte do clúster Viratec.
Bueno, Benito, imos a comenzar un pouco porque nos presentes, por favor, pois estas oficinas que mencionaba agora ao final, estas oficinas que, digamos, todos temos interés en saber que se fan nelas, cales son os obxectivos desas oficinas de economía circular industrial municipal da Xunta de Galicia que vos estades a xestionar e en que se diferencian unha da outra? Bueno, bo día ante todo. Gracias, Pedro, pola presentación. Non sei se merezo tanta reflexión sobre a miña trayectoria, aínda que sí, os anos, efectivamente, pois, ao final nos ocupan o tempo, non? O intentamos ocupar da mellor maneira e intentamos, pois, dende o principio, direccionarnos na miña persona en sostibilidade, efectivamente, casi nominalmente en xestión de residuos. Dende hai moitos anos levamos desenvolvendo todo tipo de proxectos, como decías, creo que con un valor engadido realmente para moitos clientes, traballando tanto para a administración pública como para o sector empresarial, co cal, bueno, nos dá pé para ter coñecemento, efectivamente, poder transmitilo. Por eso estamos encantados de poder estar aquí, na miña persona, desde logo, agradecidos á organización por convidarnos. Bueno, xa entrando un pouco na cuestión que me plantexas, efectivamente, o noso grupo empresarial foi adxudicatario dunhas licitacións que a Xunta de Galicia promoveu a partir da necesidade e da demanda que existía pola sociedade en xeral galega, tanto municipios como o tecido empresarial, en canto a que bueno, faltaba esa ferramenta tal vez de proximidade cara ao usuario, non? Entón, bueno, a falta de recursos por un lado, esa vontade, pois fixo que cristalizase nunha medida concreta que está recollida nos plans de residuos municipais e industriais 2030 de Galicia. Bueno, a partir de aí, pois, se decidiu licitalo, sacar o servicio a licitación, como digo, e, bueno, tomamos a fortuna deses adxudicatarios. Desde ese momento, en maio, se tuvestes ocasión, algúns de vos seguro, de estar na presentación destas oficinas, a mediados de maio, empezamos a andadura, a botar a camiñar con todo as obrigas que nos impoñía este novo contrato, como reto, porque sí é importante subliñar que os retos que ten estas oficinas son amplios, por un tempo bastante prolongado, co cal, bueno, esa era un pouco a motivación, o sea, axudar aos usuarios. Desde ese momento, como digo, desde maio estamos a traballar xa duro con ese posible impasse de verán, onde baixa un pouco a actividade para todos, pero ahora en setembro, en outubro máis, estamos, como decir, resucitando, multiplicando os esforzos para converxer cara a obxectivos moi concretos que seguro iremos desgranando. Porque como funcionan estas oficinas? De que xeito interactúa, pois, cos distintos axentes, as empresas, os concellos, etc. Sí, bueno, a ver, a dinámica é moi parecida, o que pasa é que en cada caso, cada oficina, pois ten unha labor diferente, é dicir, o interlocutor é diferente, evidentemente, e as necesidades que teñen, pois, uns e outros son moi diferentes, por tanto, intentamos acoplar todas as accións a desenvolver temporalmente a uns ou a outros, é dicir, as casuísticas son evidentemente diferentes, as necesidades, como digo, tamén. Centrándonos un pouco, que quizás é de máis interés neste foro, na de industriais, bueno, o principal obxectivo que temos na oficina sería a medio e longo plazo que as empresas converxan hacia a economía circular, obvio, non? Co cal, con ese horizonte, o que temos é que motivar para chegar aí. E dentro do punto de vista, tamén, sin olvidar, a parte, o punto de vista normativo, en tanto que estas empresas deberán tamén comprender cales son o cumprimento que teñen que dar resposta e, por suposto, os retos que veñen agora. Somos coñecedores da nova legislación a nivel de reglamentos últimamente da Unión Europea para a execución concreta e directa aos Estados membros, co cal os retos que se nos veñen encima son cuantiosos. Entón, claro, tampouco é unha oficina que parte de unha situación estática, senón que nos obriga tamén a evolucionar coas empresas para ofrecerlle as mellores solucións e respostas según vayamos avanzando no tempo, como non debe ser de outro modo. Entón, con ese obxectivo, nós queremos tutelar, escoitar, formar, capacitar, comprender, aprender das empresas. No sentido de que tamén sabemos, evidentemente, como todos os que estamos aquí,
que as empresas xa traballan desde hai tempo. E moitas delas traballan en sostenibilidade. Co cal, hai moitas cousas que tamén a oficina pode recuperar, aprender, para tamén transferir a outros interesados do punto de vista que esa capacitación indirecta pois sempre é motivadora e sempre é interesante. Hai moitos proxectos que poden ser vis a vis entre dúas empresas, pero o resto do colectivo non as coñece. Poden ser trasladables? Bueno, podemos intentalo. Creo que o fundamental é coñecer, comprender o que hai, e, dende logo, intentar limar esas carencias que pode haber en moitas empresas, sobre todo pymes, en canto a adaptación normativa, capacidade, recursos que dispón ou non dispón, e servirnos un pouco de palanca para, bueno, ver a donde podemos chegar, non? Entón, en esas dinámicas hai un foco principal que é, bueno, as visitas directas en canto a entrevistas con empresas ou asociacións de empresarios, asociacións de polígonos, clústers, todo tipo de organismos xenéricos para que podan expresarnos cales son as súas necesidades, as súas liñas de actuación, as súas ambicións, e ver como encaixamos todo isto na dinámica para prestarlle ese asesoramento. Con empresas individuais facemos o mismo sempre que nos requiran. Entón, aí tamén temos unha liña de consulta aberta permanente que podes acceder a través de Gaia, onde se poden trasladar á oficina esas consultas que, en certa maneira, poden chegar a ser vinculantes, dependendo, e senón, pois, a mellor, poden ser de outro tipo. Unha vez que nos chegan esas consultas, por explicar un pouco o procedimento, o que facemos é valorar un pouco o nivel de complexidade que poden chegar a ter e asignalas incluso a un nivel de colaboradores expertos, que logo podemos abondar en eso, ou incluso trasladala á propia Consellería, se unha resolución que implica, pois, bueno, unha resposta de algún tipo vinculante. Co cal, bueno, estamos uns tempos de resposta que, dependendo da complexidade da cuestión, pois, bueno, teñen que ser razonables, pero en calquera caso nos comprometemos sempre a dar esa resposta ou chegar a ir a visitalos para, bueno, xa sobre o terreo, pois, explicarlle ben todo. Benito, nestes primeiros compases, que estades a descubrir por parte do perfil das empresas, das entidades que contactan con vos? Que inquedanzas teñen en torno á materia da economía circular? Inquedanzas, moitas, vou a ser sincero, sí, moitas, pero quizás as posibilidades de intervención os frenan nesa ambición, non? Entón, claro, esa falta de recursos que decimos ou esa falta de coñecemento fan que poda frenar esa proxección, non? O sea, cantas veces oímos falar de eu quero facer economía circular como unha cuestión vacía, non? É dicir, claro, para as empresas poden pensar que eu quero posicionarme nun estándar de economía circular, de acordo ás miñas políticas ambientais. Vale, que facemos? Eu quero facer economía circular, que podemos facer? Claro, iso é tan amplio como casi non decir nada. Entón, claro, nos aí orientamos un pouco vale, vamos ir paso a paso e de acordo ás túas posibilidades, o teu entorno, as túas casuísticas, pois ao mellor a poder dar pequenos pasos con exemplos concretos que poidan optimizar a túa xestión habitual ou que poda interaccionar nun colectivo, nunha rede, como pode ser unha simbiose industrial con outras empresas. Pero, bueno, eso xa é, digamos, unha etapa posterior. Entón, por resumirche, si vemos esa ambición, o sea, sonan as campás, eso sí é verdad, pero creo que estamos un pouco frenados por esas cuestións que che digo. Ou ya, seamos capaces de un pouco darlle a volta e a través de mecanismos como esta oficina, financiación, por suposto, para emprender novos camiños, para descubrir nova tecnoloxía, por suposto, para coñecer que posibilidades hai de innovación en moitos campos. Falta moito coñecemento, aterrizar moitas cousas. Pretendemos que a oficina sea ese transmisor que aglutine todo para dar esa visión, ¿no? Xeral. Esperemos. Si estamos, ademais, nun acto onde está promovido por Viratec, vexome na obriga de preguntarche abertamente, Benito, por unha cuestión. Viratec, como sabes, agrupa a empresas e entidades que traballan no eido das solucións ambientais e a economía circular, con mayúsculas, ademais o decimos. Facemos tamén moito traballo de apostolado para que isto permee e chegue a moita xente, non? Creo que nestas oficinas tamén existe unha oportunidade para todos os membros dun clúster que
abrazamos a bandeira da economía circular, quizáis, non sei se podo utilizar a palabra marketplace, non? Ou si vamos a decir un punto de encontro onde se xeren oportunidades para os expertos que existen en agrupacións como Viratec, bueno, son os expertos de Viratec, falamos aquí entre compañeiros, por suposto, o papel dunha oficina financiada con fondos públicos que ademais ten detrás a expertos como a vos que coñecedes perfectamente o ámbito no que nos movemos. Cales son esas vías de desenvolvemento para os asociados de Viratec, por exemplo? Pois basicamente voucho resumir. O que pretendemos de Viratec e de outros clústers é empuxalos. É dicir, vamos a forzarvos a que conxuntamente podamos chegar a alcanzar esos obxectivos, que son comuns, evidentemente. Vos xa estades traballando, e as vosas empresas igualmente, nese avance hacia a economía circular, continuamente, como dís, con mayúsculas. Por suposto, nos estaremos aí, temos a oportunidade de traballar xuntos, estamos abertos, por suposto, a calquera tipo de iniciativa como esta, a nivel de obradoiros, a nivel de formación, capacitación, calquera vía que nos dé desde entrada para traballar conxuntamente, aí estaremos sin ningún tipo de dúbida. Aparte deso, queremos utilizarvos tamén como un pouco esa palanca para transmitir ás empresas todas esas bondades que podemos ofrecervos, vale? Por que o digo? Porque temos aberta unha serie de convocatorias para a creación de grupos de traballo concretos, logo poderemos tamén abondar en algún deles. Por exemplo, hai un que estamos xa aí, de simbiose industrial, concretamente, que, bueno, polo fío de que estou a ver, evidentemente, que xa coñecía, xa tedes avanzado cousas. Hai máis cousas en Galicia, pero queremos un pouco organizar as posibilidades que pode haber de simbiose industrial real en Galicia. Para eso se crea este grupo de traballo, onde todos están convidados, donde a verdade é que teño que decir que a receptividade é alta, pero o nivel de compromiso, o que che decía, non é paralelo, co cal temos que forzar un pouco esa convocatoria, empuxar as empresas para que se unan a este proxecto, de modo que teñamos un ecosistema múltiple con distintas empresas, distintos sectores que teñan intereses diferentes, pero que entre todos podamos construir, ¿no? Entón, aí sí que vos pediríamos esa axuda, esa palanca para chegar ás empresas e que podan motivarse para integrarse, por exemplo, en este grupo de traballo. Outro que temos tamén en marcha é sobre capacidades de tratamento de residuos industriais, donde evidentemente tamén hai moito que falar, hai moita información que está aí, hai moito que debatir para mellorar as cousas con respecto ao que estaba na planificación do PRIGA 2030, é outro cabalo de batalla. Por exemplo, tamén abriremos outras sobre a bolsa de subproductos, que tamén se quere estandarizar a nivel marco, se chegamos, porque é complexo, ¿no? A nivel de toda Galicia, sabendo que xa hai experiencias previas en Galicia a través de cámaras de comercio e demais, e que existen outras en outras comunidades autónomas. Pero tampouco queremos, nin debemos ser menos, co cal penso que todo o que sea sumar cara a posibles interesados, sumar masa crítica en todo isto é fundamental. Podemos falar de calendario? Cal sería o calendario? Donde nos atopamos? E que metas temos no corto, no medio e no longo plazo? A ver, hai metas que xa nos van vir impostas en canto ao que decía, ¿no? A esa transferencia de reglamentación que nos está, non sei se machacando, non sei cal é a palabra real, ¿no? Pero ese reglamento de economía circular que está aterrizando dentro da Unión Europea vai a traer moitos cambios, moitas obrigas. Vai ser de execución directa, o sea, non se trata dunha directiva que vai haber que transpoñer, esperar 2 anos máis a que o Estado español, vale, co cal o reglamento será de aplicación inmediata en canto teñamos. Eso vai traer moitos cambios. Podemos empezar a falar, imagínate, con outra normativa europea que está aí tamén xa, relacionada con ecodiseño, vale? O que significará o pasaporte digital, que implicará isto nos produtos, que vai a pasar a nivel de consumidor, a nivel de, antes de produtor do produto, a que temos dereito. É dicir, hai moitas cuestións que están abertas a nivel de normativa, sin pechar, que se nos veñen encima en escala, dende usuarios hasta produtores, empresas, distribuidores, etc., hasta final de cadea, que teremos que observar dunha maneira ou doutra, non?
Non sei, que é moi complexo. Eso é un pouco o que, si nos ven, eu creo que as empresas previamente, xa algunhas evidentemente levan traballado, deberán ir profundizando en esas estrategias empresariais individuais ou colectivas, como podemos falar hoxe, para atender a unha optimización, no, da súa xestión, que en moitos casos vai a ter vantaxes. Quizá, tal vez, algunhas dificultades ou mermas aparentes a priori, pero que hai que vencer. O sea, que hai que traballar penso eu, nunha armonía suficiente como para vencer as reticencias, ese compromiso e, dende logo, certas barreiras que, por exemplo, no grupo de traballo de simbiosis industrial, que despois falaremos, sí ou sí temos que quitar do medio, é dicir, tanto administrativas como competenciais, normativas, efectivamente, política de precios, hai distintas cousas que xa coñecidas de outras experiencias de simbiosis industrial hai que solventar para que todo sea, entendo, máis transparente, máis flexible de cara ao coñecemento das empresas e que se lancen, por exemplo, a proxectos colaborativos como pode ser unha simbiosis industrial en proximidade. Hai unha parte importante destas oficinas e é a cercanía, non? É dicir, os interlocutores poden ser grupos de traballo, como acabas de mencionar, pero tamén interesa moito ese achegamento a eses protagonistas, que poda ser pois un grupo de investigación, unha empresa, un emprendedor, unha startup, un colectivo determinado, non? Un pouco é algo que vos estades tamén a demandar, que se poñen en contacto con vos escoitades, vos analizades e dades orientacións. Como nos podemos poñer en contacto co vos equipo de traballo, Benito? Como digo, cos canales que estamos habilitando a través do formulario ou directamente a través de nós, tedes a información en Gaia, como decía. En todo caso, si é verdad, o sea, demandamos esa colaboración, é dicir, todos están convidados a unirse, a participar, non como digamos, un complemento, senón unha parte activa do que precisamos facer. Co cal, evidentemente, como digo, hai moito traballado xa, nós somos os últimos coñecedores de todos os avances que houbo ou está habendo nos últimos anos. Temos que aprender, evidentemente, pero tamén a saber trasladar, non? Nos estamos encontrando nesa búsqueda de proxectos exitosos, por exemplo, en innovación, en ecodiseño e demais, con sorpresas que eu, evidentemente, nin o meu equipo prácticamente coñecía. Entón, claro, se non nos coñecemos, o tecido empresarial se está a coñecer. Entón, nos queda quizá ese punto, ¿no?, de poder trasladar a todo o mundo, na medida do posible, escaladamente, que existen este tipo de solucións para distintos problemas, distintos vectores, como poden ser residuos, augas, enerxía, calor, por que non? Donde uns e outros poden aproveitarse tanto da experiencia a través de empresas que xa fixeron, como evidentemente da oficina, que estamos, como digo, intentando aprender tamén. Pois imos a tomar nota de todo iso. Como decía ao principio deste encontro, Benito Blanco é un dos grandes expertos que temos aquí en Galicia no ámbito dos residuos, tanto pola experiencia como polo coñecemento. E podo decir porque sí, hai tempo que lle sigo a pista, como se soe decir, e teño a sorte de estar compartindo hoxe esta conversa con un experto nesta materia. Si me permites, gustaríame aproveitar, porque é un tema que sí que nos preocupa moito en Viratec, meternos nesa ventana dos residuos, non? En todo o país nos interesa que ocurre, pero especialmente en Galicia, porque estamos ante un reto que hai que xestionar, que é difícil de xestionar, que é necesario abordar, coller o tolo polos cornos, dende todos os sectores. Hai que involucrar a cidadanía, as administracións, as empresas, a toda a sociedade, non? Velaí tamén, pois, o reto do quinto contenedor, velaí o reto motivador, digo, do residuo textil, velaí pois, os denominados os RAE, os residuos perigosos, etc. Hai moitos compartimentos nos que nos poderíamos meter. Queda moito camiño por percorrer, pero creo que a posición de Galicia, e o digo ademais como membro de Viratec, está ante unha gran oportunidade, que é a de sacar musculatura como expertos nesta materia, xestión, tratamento, investigación, desenvolvemento de materias novas que podan ser de economía circular. Benito, canto tempo levas falando de que temos que aproveitar isto? Chegou o momento ou ainda nos queda que meter, todavía ainda quedan horas de forno? Boa pregunta. É dicir, como na presentación decía, xa levo moitos anos con este tema dos residuos
Honestamente, direiche, eu creía hai anos que estábamos nun punto de inflexión importante coa anterior lei de residuos e decía, bueno, pois agora sí, penso que agora xa é o momento de que ven agora todo, non? Entón, temos ese marco favorable, temos que empurrar, etc. Cal é a sensación? Que non chegamos, non nós, non Galicia, senón un pouco en xestión como sociedade, non? Entón nos falta un pouco cristalizar coñecemento, o sea, eso si o temos, e temos capacitación, pero o que nos falta é poñernos man sobre man para decir, vamos, non? Que ocorre, por exemplo, xa que falaches dos contenedores e da recolla selectiva e tal, que tamén me toca levar, non? Por exemplo, en temas de ratios de recollida e aproveitamento non estamos ben. Non está ben en Galicia, non está ben en España. Non salimos ben na foto. Que pasa? Que non sabemos? Sí sabemos. Pero faltan mecanismos como para que cheguemos a ser, digamos, responsables en toda a cadea, dende o usuario primario, que ten que elixir unha compra responsable, e non estamos conseguindo, porque aí loitamos contra marketings agresivos, empresas, marcas importantes que en moitas ocasións van por outro lado, pero o usuario penso que é o que ten que tomar a decisión, a primeira decisión responsable ambiental de como vai a comportarse ou como vamos a proceder. Se a sociedade demanda produtos, por exemplo, máis sostibles e é capaz de comprometerse a iso e decir, vale, non, como estamos falando antes de empezar, non ao millor que che vai ao corpo nun viaxe que ao millor podía ser máis cómodo e ao final pois disvos vou camiñando ou en bicicleta, non sei, un exemplo malo, pero en todo caso si ser responsable con determinados actos a nivel de consumo que creo que é o máis importante. E aí empeza un pouco o adestramento, non? De que se somos capaces de empezar por aí, tal vez o resto da pirámide se vai construindo solo. Evidentemente necesitamos moita formación, en el caso das empresas, en moitos casos capacitación, orientalas cara a onde deben ir, que en moitos casos a mellor non poden ir demasiado alá, pero sí seguro en todos os casos vai haber puntos de optimización que, vamos, con seguridade son viables. Co cal, exploremos esas vías. Eu penso que esas ganas de explorar e de intentar mellorar non están limitadas para ninguén, nin para unha pyme, nin para unha gran empresa, por suposto, que xa ten os seus departamentos correspondentes de investigación, medio ambiente e tal, correcto. Pero tamén demandamos, eso é importante, que as grandes empresas poidan ser tractoras de outras. Vale, non a través da oficina, que somos un mero instrumento, pero de por sí unha gran empresa debería ser tractora de outras, que por capacidade, tamaño, etc., pois poida necesitar coñecer como chegou esa empresa a desenvolver pois eso, unha estrategia de economía circular empresarial, como confluir cos objetivos globais, como, non sei, darlle forma á estrategia galega de economía circular, etc., etc. O sea, hai moitas cousas, por exemplo, minimización de residuos perigosos, que aínda hoxe en moitas empresas pois é como un dolor de cabeza, non? Quer dicir, que eso está xa dende hai moitos anos, digamos, aprendido, pero si é verdad que hai problemas no día a día. Eu penso que temos que estar na dinámica de mellorar, estamos nun punto de inflexión, respondo a tua pregunta, seguro, máis que nada porque nos forzan, como digo, e nos están empurrando coas novas disposicións legais e demais a avanzar e non queda outra. O sea, ahora non hai marcha atrás, non hai posibilidad de quedarnos estancados. Penso que a oportunidade está aí e temos que aproveitala. É interesante todo o que nos estás a contar porque creo que nos estamos quedando con unha fotografía das posibilidades que podemos atopar nestas oficinas. Penso sinceramente que van a ter éxito os expertos e os temos, en tanto en cuanto as empresas e a sociedade en xeral se achegue a vos para poder formular cuestións. Pero, seguindo o fío de todo isto, a donde sí me gustaría chegar é a reflexionar contigo, Benito, si consideras que Galicia pode liderar. Aquí próximamente, o 23 e 24 de outubro, imos a celebrar o Atlantic Green Hub, que é unha idea que xorde dende o clúster Viratec de Galicia e o clúster Aclima de Bilbao para centrar a todos os interesados neste ámbito aquí en Santiago de Compostela. Se non estades anotados, xa estades tardando. Pero quería preguntarche acerca desta fotografía, non? Pensas que o sector ambiental como sector industrial que xera emprego é un vertical que en Galicia pode crecer, pode destacar
e se pode situar nun contexto español, nun contexto europeo, como un referente ou isto é tirar campanas ao bo e Vai a depender de todos nós, é dicir, a oportunidade, como decía, está aí, con seguridade, vai un pouco a depender desas ansias que teñamos, o sea, os mecanismos creo que existen, o coñecemento existe, temos moitos exemplos a nivel mismo de Viratec, temos as universidades investigando con grupos de traballo de excelencia, hai centros tecnolóxicos, vamos, na vanguardia absoluta. O que creo que temos é que, como decía, trasladar un pouco todo ese coñecemento para que todos seamos conscientes dese potencial e entre todos podamos tirar para diante. É dicir, temos que pedir subvencións, temos que pedir financiación para proxectos marco, que en moitos casos xa están sobre a mesa, non podemos olvidar eso, e continuar nesa senda. Estamos, como decía, nun punto de inflexión que o que nos permite, o que nos obriga é a avanzar. Sempre vai pasar, o sea, sempre vamos a ter que asumir que non vale outra cousa que avanzar. Estamos nun punto obrigado de avance, temos os mecanismos, temos a formación, temos que trasladar ese coñecemento, facer partícipes a empresas, a cidadáns, por suposto, e creo que Galicia, evidentemente, pode ser un polo de atracción para tanto de investimento como de novos proxectos, como de organización de distintos proxectos de interese, como poden ser simbiose industrial e demais, capital. Por qué? Porque outros territorios tamén, si se están movendo, e hai outros, evidentemente, que sí que están posicionados desde hai tempo tamén en sostenibilidade, pero hai outros que non. Eu creo que Galicia, neste momento, sí está dando os pasos suficientes para ir posicionándose con decisión. E unha prova é, pois, bueno, esta oficina de economía circular industrial, hai tempo era soñada, pero non era unha realidade. Pois hoxe está aquí. Bueno, pois polo menos é un avance do que nos temos que aproveitar tamén, non? En Viratec, por exemplo, profesamos a unión e compartir coñecemento. Temos a sorte de contar con centros de investigación que están a facer tarefas moi válidas e moi necesarias, non só para o conxunto de Galicia, sino para todo o territorio. Temos grandes consultores no noso tecido, industrias, xestores de residuos, expertos en logística, etc. E a unión fai a forza. A pesares de que somos un clúster todavía, digamos que mozo, xa temos feito iniciativas que mereceron apoio da Unión Europea, como, por exemplo, o proxecto Smart to Reduce, que xira ao redor dos residuos de demolición e construcción e que, ademais, ten visos de seguir nunha nova edición. Hai tamén temas relacionados como, por exemplo, a nosa Business Factory para promover a creación de emprego verde e de emprendimento neste territorio. Creo que temos que facer a unión de forzas con vos e con todos aqueles que se queiran achegar a un coñecemento que sí que temos aquí, as universidades, non esquezamos dela, que están detrás de nós, o coñecemento que temos en aspectos relacionados co primeiro sector, ca xestión do ciclo integral da auga. Coincido contigo que estamos nun punto de inflexión e oportunidade que temos que aproveitar, non? Exacto. Mal faríamos se non aproveitamos. Eu creo que estamos nun punto dulce. Animo a todos a que podamos contribuir. Desde logo, desde a nosa parte, tedes toda a colaboración aberta para calquera necesidade. E eso, que tamén queremos que nos axudedes a trasladar esta existencia, ¿no? Esta facilitación que podemos dar xa polo miúdo, ¿no? A empresas que estén asociadas con vos ou a outras máis no tecido empresarial en xeral de Galicia para sumar e que podamos chegar a cristalizar ese avance. Algo tan sinxelo como falar, como ter unha conversa de 10 ou unha conversa ás 11, ás 12. A oficina ten as portas abertas para que podamos falar con todos eles. A continuación, imos a ter unha mesa redonda onde sí se poderán formular preguntas ao noso convidado, porque Benito, vamos a abusar da confianza, vais a quedar aquí con nos de seguido. Eu remato, Benito, agradecéndoche unha vez máis a túa disposición para estar aquí, a felicitación a todo o teu equipo, a todos os profesionais que vos dedicades a empurrar a economía circular e a sostenibilidade no país e alá en donde cheguemos.
e eu creo que podería falar en nome de todos os compañeros e da Xunta Directiva de Viratec que o compromiso por parte do noso colectivo, do clúster galego, pois non hai que ter ninguna dúbida, está ao carón dos vosos esforzos e que o gallá este punto de inflexión se aproveite e que cheguen moi pronto os resultados, os vos acordos e que lideremos, que é o que buscamos. Gracias, Benito, moi bons días. Gracias a vos. Unha pequena pausa para ordenar a seguinte das mesas, rapidiño, e seguimos nesta xornada do 10 de outubro con Viratec. Moitas gracias. Bien, pasamos entonces a la segunda parte de estas conversas. Y bueno, lo primero que quiero hacer es presentar a los participantes en esta mesa. A mi derecha está Joao Domínguez, espero decirlo bien, que es el gestor de innovación de programas europeos de FEUGA. A continuación tenemos a Adrián Rodríguez Reino, que es el responsable de desarrollo de negocio de CETIM. Bueno, a Benito ya le conocemos muy bien, y a mi lado a José Ramón Vázquez Padín, que es el responsable de desarrollo de negocio para zona norte de Aqualia Industrial y además vicepresidente de Viratec. Va a hacer así un doble rol en esta mesa. Entonces, yo creo que en esta primera entrevista quedó muy claro cuáles son las oportunidades y los retos de la simbiosis industrial, y sobre todo yo creo que destacaría ese acompañamiento que ofrece la oficina, ¿no?, de Economía Circular Industrial de Galicia. Ahora vamos a intentar aterrizar o dar ejemplo de algunos proyectos piloto que ya existen, algunos casos de éxito que ya tenemos, pues para intentar acabar de convencer, ¿no?, de la importancia de este tipo de actuaciones. Entonces, si te parece bien, Joao, empezamos contigo. Sé que tenéis mucha experiencia, sobre todo a nivel de proyectos europeos, que conocéis los proyectos de simbiosis industrial desde un punto de vista holístico. Entonces, me gustaría que empezáramos a hablar un poco de esos factores clave más genéricos que gobiernan este proceso de simbiosis industrial. Muy bien. ¿Qué nos puedes contar? Pues desde ya agradecer la invitación, es un placer estar aquí y poder aportar nuestro granito de arena a esta causa, y felicidades por la oficina, que creo que va a ser un punto de inflexión para Galicia. Factores clave, lógicamente, cuando hablamos de simbiosis industrial hablamos de sinergias, hablamos de interacciones. Lógicamente estas interacciones van a depender de factores tecnológicos, y creo que la tecnología existe, las soluciones realmente fueron desarrolladas, están disponibles. Ahora creo que hay tres factores que son incontornables en estas sinergias. Los factores logísticos, lógicamente, las distancias, a cuánto estamos una empresa de otra, o cuánto tenemos de distancias en un parque industrial, o cuánto tenemos incluso dentro de mi propia empresa, cuál es la distancia que existe entre un recurso y una demanda, ¿no? Este es un punto que tenemos que tener siempre en consideración cuando hablamos de simbiosis industrial. Hay otro punto que me gustaría resaltar, y creo que ya introdujo, que fue el tema legislativo. Realmente el estatuto de cada uno de estos, y permitidme que
ponga aquí una variable. Yo creo que cuando hablamos de residuos estamos sacando valor a lo que tenemos y por mi experiencia creo que es importante hablar de excedentes, algo que sobra de mi proceso productivo y que en este momento no tiene una valorización. ¿Vale? Entonces, es importante en esta perspectiva de ver los excedentes que tengo, lógicamente, cuál es el estatuto para que puedan ser utilizados por otros procesos, otras empresas. Y pondría un tercer factor que para mí, y por mi experiencia, considero que es el más importante, que es la confianza. Si no existe una confianza entre diferentes agentes para que estas sinergias funcionen, esto nunca va a funcionar. Podemos tener tecnología, estar cercanos unos de otros y el estatuto que nos apoye. Pero si no tenemos una relación de confianza, porque son relaciones que se van a forjar de un principio y tienen que durar mucho tiempo. Entonces, para mí, el factor clave del proceso de simbiosis industrial diría que es la confianza que debe asentarse y trabajar para que perdure. Muy bien, muchas gracias. Ahora pasando quizás con Adrián, a aterrizar un poquito, ¿no? Algún ejemplo concreto. Sé que tenéis mucha experiencia en proyectos multisectoriales, entonces si nos puedes dar algún ejemplo para diferentes sectores, para que también veamos la variedad o la multitud de oportunidades que existen en este ámbito. Vale, pues gracias aquí por darme un pouco esta oportunidade tamén de participar e ao clúster por organizalo. Parece moi interesante a pregunta, moi interesante o tema, tamén as reflexións que fixo Joao. Aquí a primeira cousa que comentas a nivel logístico, realmente os excedentes, vamos a decir así, viaxan moi mal, canto máis, digamos, distancia haxa, vas buscar, digamos, máis vai a baixar, digamos, a competitividade económica das solucións que se vayan a buscar. En este sentido, a economía circular eu creo que ten que ser local, non? Entonces, así neste punto, digamos, eu creo que as alianzas e as sinerxias, digamos, entre empresas que en certo sentido estén localizadas o máis cerca posible, sin tampouco aí sentir neso tampouco un problema, non? Ou unha obsesión, pois é moi importante. Nós dende CETIM, como centro tecnolóxico que estamos especializados en economía circular, ao final un pouquiño pois vemos un pouco tamén a veces polo rol que temos, non? Ou pola óptica dende o punto onde nos sentamos nós, entre comillas, no ecosistema, que existe unha gran oportunidade a hora de revalorización, digamos, ademais dos recursos naturais ao final que ten Galicia, digamos, e que a unha empresa pois lle resultan eso, pois un subproducto ou un excedente e que para outras poden resultar unha materia prima. Nos un exemplo mellor co que traballamos moito en revalorización de lignina e revalorización de subproductos da industria forestal e do papel en outros tipos de industria. Estamos falando de un produto que é de moita accesibilidade, do que existen toneladas e realmente estamos falando dun produto neste sentido que ten un caso, digamos, que pode chegar a ser o que é xa, digamos, industrial, e que facendo procesos químicos de revalorización nos conseguimos testear tanto coa empresa que tiña ou que ten, digamos, este produto ou este subproducto de lignina e que ata agora, digamos, a revalorización que facía era enerxética en caldeira, de, digamos, poder ir un paso máis alá. Testeámolo, por exemplo, con empresas aínda máis grande que ela en produtos químicos que se utilizaban e que se utilizan para aditivos, digamos, para a posta en obra de formigón e en construcción, no sector da construcción, e que puxemos tamén, por exemplo, en unha aplicación que o mellor é de menor volume, pero de maior valor engadido, con unha pequena empresa do sector químico de Vilagarcía, neste caso, non? Entón, ao final, eu creo que eso é un bo exemplo, ao final, de como os nosos recursos, digamos, en vez de, entre comillas, non é perdelos, pero en vez de darlle simplemente unha saída enerxética, se lle pode dar outra saída, non? Exemplos eu creo que pode haber máis, non? Neste sentido. Entón, realmente, creo que por algo polo que temos que estes proxectos, digamos, de simbiose industrial ter que apostar e que abordar, non? Muy bien, muchas gracias. José, en vuestro caso, ¿no? Como expertos en el sector de agua, entiendo que tamén tenéis varias proposiciones, ejemplos. Sí, a verdade é que en auga vou recoller un pouco o que decía Benito antes, non? Que a verdade é que sin paños calientes, quero dicir, ao final, igual que en residuos, España non sale ben na foto en Europa,
Creo que en depuración de augas, por desgracia, tampouco salimos ben na foto, non? Creo que somos o país que máis multas paga por incumplimento a nivel municipal. Pero, como hoxe vamos a falar de industria, o bo que temos é que, así como a nivel global estamos mal na foto, a nivel concreto, sobre todo nun tema, somos pioneiros en Europa, dentro do mundo tampouco estamos nada mal, que é nun aspecto que a mí me involucra moito, que é o tema da auga, non? Entón, a escasez hídrica, non tanto ao mellor do norte, máis impulsado polo sur de España, pero cada vez estáse facendo máis global, hai unha escasez hídrica que só vai a ir a máis, non? Creo que todos temos claro, porque de feito eu sempre conto nestas charlas que se meus avós se levantaran da tumba e viran que Galicia hai povos que se están quedando sin auga, industrias que se están quedando sin auga, alucinaría, non? Porque aquí sempre dábamos por suposto que a auga chovía bastante e non íbamos a ter escasez. Por poñer un exemplo concreto, non sei se vos enteráchedes de que non fai moitos anos Ence se quedou sin auga, non pudo coller auga do Lérez e tivo que parar a súa actividade durante 3 meses. Non sei se sabedes canto factura Ence Pontevedra, pero na orden de 400 millóns de euros anuais. Entón, é fácil botar unha conta e ver que perderon decenas de millóns de euros por non ter un plan B, por así decirlo, non? Hoxe xa o teñen. E hai un caso, falando de Ence, moi interesante, que é non só a simbiosis industrial, sino a simbiosis industrial municipal. Pois sabedes onde está Ence Pontevedra, está en Placeres, ali entre Marín e Pontevedra, e está promovendo o poder utilizar o efluente da depuradora urbana de Placeres de Pontevedra, vale? A depuradora que trata a auga de Pontevedra, para poder utilizala como proceso, como auga de proceso, o cal parece que ten sentido, non? Eso que parece que ten sentido, a nivel técnico, despois a nivel administrativo e legal se complica bastante, non sei se estades ao tanto do tema, pero tuveron que facer un concurso público ou, claro, ao final a Xunta non pode darlle a auga municipal ao primeiro que veña a pedila. Entón tivo que abrir un concurso para que calquera que puidera ter interese en reutilizar auga tratada nunha depuradora municipal, pois neste caso para un caso industrial, vale? Entón, é unha historia que hai que ir construindo, por iso a vosa oficina é tan importante, porque cousas que técnicamente poden ter moito sentido, aterrizalas no mundo real non sempre tan doado, sobre todo cando é a primeira vez que o faz. Entón, hai que xenerar todos os trámites que iso implica, vale? Quería falarvos tamén, este por ser un caso galego, non? Quería falarvos tamén dun caso do que nos sentimos moi orgullosos e creo que ademais é moi replicable. Este é en Tarragona, no Polo Petroquímico de Tarragona. Polo Petroquímico de Tarragona, para que vos fagades unha idea, onde están Repsol, BASF, DuPont, o sea, hai un montón de empresas petroleras e químicas que, como podedes intuir, teñen moita capacidade económica. Pois, a pesar de eso, para tratar mellor os efluentes industriais destas industrias que son bastante difíciles de tratar, teñen moitos hidrocarburos e hai que, para poder devolvelo ao mar, hai que darlle un tratamento bastante intensivo, pois aliáronse entre todas, é dicir, en vez de facer cada unha a guerra pola súa conta, e creo que isto é moi importante na xornada na que estamos hoxe, se aliaron entre todas, crearon unha sociedade mixta onde entre todas construían unha depuradora de cero para optimizar o tratamento de todas as instalacións, vale? É dicir, en vez de cada un construir a súa, por que non nos aliamos e facemos unha entre todos? Vainos a salir moito mellor en inversión e moito mellor en custos de operación, vale? Entón, nada, eso, fixeron tamén un concurso, en este caso privado, nos gañamos, foron, non recordo a cifra, pero, bueno, 25 ou 30 millóns de euros, e agora que teñen un auga de alta calidade que mandan ao mar de volta, unha vez que a utilizaron e a trataron, agora queren dar unha volta de tuerca máis, porque sabedes que Cataluña está nun proceso de escasez de agua bastante brutal, entón queren reutilizar esa agua, co cal van a facer unha segunda fase na que se vai a desalar ou a osmotizar esa auga tratada para que eles poidan volver a utilizala no seu proceso, que van a ser outra inversión de 30 ou 40 millóns de euros, pero para que vexades que estas empresas punteiras, non, como pode ser Repsol, Dow, BASF, etc., pois xa están indo hacia un modelo no que cerrar o círculo sexa un pouco o que se precisa. E para iso fai falta colaboración e empuxe por parte da administración, por suposto. Una parte importante que dijo yo, confianza. Que las empresas confíen más en otras.
Pues para completar esta primera parte, Benito, no sé, vemos ejemplos de diferentes sectores, no sé si hicisteis una evaluación previa en Galicia para qué sectores realmente podría ser una oportunidad, me imagino que hai mucho. A ver, partindo un pouco do concepto, a ver, non debemos desubicarnos, é dicir, tal como remarcabas, a simbiose industrial ten que ser concebida como unha estrategia de negocio colaborativa, o sea, unha estrategia de negocio colaborativa. Se non se cumpre ninguna das tres, penso que non é demasiado sensato recoñecer unha simbiose industrial tal cual, non? E despois acompañamos que debe posibilitar ese intercambio factible entre empresas en proximidade, vencendo unha serie de barreiras, como decía Joao, de confianza, por suposto, de competitividade, de loita contra precios, etc. Non? Mais alá das barreiras tecnolóxicas que se podan atopar uns e outros para materializar esa pretensión, non? Pero sí, efectivamente, nos temos testado, porque, bueno, había estudios recentes, de feito, quería poñer un pouco en antecedentes cunha experiencia que, de feito, desenvolveu a Xunta no ano 18, de ensaio da potencialidade dun proxecto de simbiose industrial en Galicia. Creo que era pioneiro nese momento, e o que fixemos foi coller empresas, bueno, coller os escenarios, os ecosistemas, mellor dito, industriais, de Agrela, Pocomaco e Sabón, para ver que había, non? É dicir, era un proxecto un pouco teórico ao principio, porque intentamos ver cal era ese ecosistema, se era favorable ou non, para poder trazar esas inercias potenciais. O que descubrimos é que, bueno, había máis de 50, medio cento, estamos en 60 e pico empresas que podían ter esa capacitación para desenvolver proxectos de simbiose industrial polas características que tiñan, produción de residuos, representatividade dentro do seu sector, dentro dos propios polígonos, etc. E desas 63 empresas, despois de facer un análise sin sondealos a eles, é dicir, solo con fontes bibliográficas, podemos chegar a representar máis de 400 inercias xenéricas, das cales nos quedamos máis ou menos en 100 e pico, 120 creo que eran, que serían de potencial aplicación directa. É dicir, claro, eso foi un gran descubrimento porque nin eles mismos sabían, evidentemente, que podían ter esa sinerxia coa empresa A, B, C. A partir de aí, quixemos estudiar 4 delas para darlle un pouco que dimensión terían, non? A nivel de pegada de carbono, costes implicados ou ingresos. E a verdad, casamos empresa con empresa e aí sei que pedimos datos para un pouco evaluar cal era esa incidencia e son resultados absolutamente sorprendentes e maravillosos. Vale, tampouco vamos a facer publicidade agora das empresas que estuveron aí e tal, pero realmente había unhas inercias concretas, incluso para aguas, enerxía, residuos, que a verdad nos sorprendeu. Con eso podemos demostrar que era viable a priori. Que quedaba? Vencer a competencia entre elas, entre moitas tal, segredo profesional, esa confianza, esas barreiras normativas. Eso en conxunto. Claro, este proxecto rematou aquí en tanto que se deixaba un pouco xa esa tutela propia para elas para que pudesen negociar, que é outra fase posterior, non? Non quixemos, digamos, abondar nesa outra fase porque creemos que non era procedente nese momento. Pero se pudo demostrar efectivamente que as posibilidades existen, aínda que non sean coñecidas, pero que realmente eses excedentes hai que dar unha solución. Non nos podemos quedar con que eu creo que teño un excedente, vamos a chamarlle excedente, se quere residuo, da igual, pero que vou a pensar ou vou a querer que sea un subproducto para sacalo fora. Vale, se un subproducto, pode selo, ten que ter evidentemente unha autorización preceptiva, pero só ten un camiño, que da empresa A a B, non a C, a D ou... Entendedes? Co cal eso realmente é un negocio, bueno, unha interconexión, unha simbiose, por así decirlo, enmascarada dunha empresa a outra. O que busca un proxecto de simbiose industrial como que presentades deberá ser algo maior en proximidade, ¿no? Con unha rede compacta. Bueno, la verdad es que con el número 400 me dejaste impresionada. Sí, sí. Una zona tan limitada. Bueno, yo para hilar un poco esa palabra de residuo excedente, sé, Joao, que tú tienes una opinión al respecto, ¿no? Que la simbiosis industrial quizás hay que ampliar un poco el foco y ir un poco más allá de lo que entendemos por residuos. Si nos lo puedes comentar un poco. As simbioses industriais están vistas desde un inicio
en diferentes modalidades. Eu podo ter unha simbiose industrial dentro da miña propia empresa, que será unha simbiose intraempresa. Teño un proceso productivo que sobra un excedente que podo canalizarlo internamente. Esa é unha simbiose intraempresa. É o máis fácil, dependo da miña propia xestión, as infraestructuras están dentro do meu dominio, moito máis fácil conseguir. As simbioses intraempresa. Vale? As simbioses intraempresa, lóxicamente, son entre dúas empresas, que nos deu agora unha serie de exemplos, que son, están aquí, son factibles, hai esta complementariedade, hai un traballo xa feito dende a Comisión Europea de identificar en bases de datos estas sinerxias intersectoriais, con números, con valores, con retornos de inversión, que existen. Esta é unha modalidade que é, digamos, que segundo nivel. Hai un terceiro nivel xa que o que penso que ambicionamos que crear un ecopark ou un parque de simbiosis, onde temos diferentes sectores, diferentes empresas e que podemos ter esta partilla. Hai exemplos, Kalundborg en Dinamarca, que é un exemplo moi coñecido, que foron dos primeiros que partiron dunha industria química e de repente agora ten un parque que é unha barbaridade. British Sugar, por se alguén quere curiosear tamén, comenzaron por limpar remolacha e o área que xurdía dese proceso de limpeza, o empezaron a levar para sistemas de construción, de repente xa están facendo etanol e de repente xa ten estufas para produción usando CO2 e o calor para invernadoiros e de repente xa agora ten produtos de valor engadido que foron derivando, vale? Eso sería, digamos que, unha terceira modalidade. Despois, que estivo moi en boga nos últimos anos dende a Comisión, que son as simbiosis urbanas e industriais. O calor remanente, que sobra, que pode ser usado para un district heating, ou os propios residuos que ven, os excedentes, perdoade, que ven dun entorno, dunha contorna urbá, que podan ser encamiñados para a industria. Eso é unha outra modalidade. E agora permitídeme simplemente meter aquí un nivel máis, porque penso que é importante, xa se foi falando, que me parece interesantísimo, que é a partilla de recursos e de infraestructuras. É o fillo non falado da simbiosis industrial. Eu teño unha máquina que a uso 2 horas a semana, pois igual outra xente do meu polígono pode usar esa máquina durante outros períodos de tempo e optimizar os temas da logística, do tema de ter unha depuradora conxunta, a logística dentro do propio parque, de compartir un sistema de transporte e que nunca cada un traballe de maneira independente. Entón, eu penso que a simbiosis ten moito camiño para andar, lóxicamente partimos dende a base que eu teño que coñecer realmente o que teño dentro da miña empresa. E isto é unha parte que a mí me parece fundamental para comenzar con estes proxectos, que é realmente que é o que eu teño de excedente dentro da miña casa e que valor ten isto. Porque o valor moitas veces nos deixamos con o valor económico, pero o valor é algo que é moi tangible pero intangible ao mesmo tempo. Moita xente di, o valor é o que alguén está disposto a pagarme por eso. Entón, eu penso que temos que conseguir dar un valor frente a factores como as externalidades. Si ten un impacto positivo a nivel ambiental, pois será algo que poderá ter un valor engadido. Si ten un valor a nivel social, pois medioambiental, pois temos que considerar isto. E con isto penso que son un poquinho as grandes modalidades que penso que poden ser tidas en conta. Adrián, sé que vosotros tenéis algunos ejemplos en un sector muy importante para Galicia, ¿no? Como es el sector textil. Entonces, no sé si nos podéis explicar un poco qué tipo de modelo de simbiosis se planteaba o qué tipo de recursos se pueden intercambiar en este sector tan relevante. Sí, o sector textil é un sector que eu creo que ten unha importancia enorme para Galicia. Isto creo que é algo que tampouco fai falta abundar nin xustificar. E tamén creo que, digamos, unha oportunidade de futuro neste sentido, mellor como pode ser tamén a xeneración eólica e as palas, non? De que estamos falando de que son sectores moi fortes en Galicia que van a ter ou que xa teñen, digamos, unha cantidade de excedentes que poden ser utilizados, non? En este sentido, eu creo que é algo no que hai que seguir traballando e polo que hai que seguir apostando. Ao final, o sector textil produce, digamos, uns excedentes a final de vida dos nosos produtos, digamos, e da roupa que usamos, que pode ser utilizado, digamos, en un gran número de sectores. Ao final, a nivel de construcción, como fibras de reforzo, como paneles,
Estamos falando tamén a nivel de membranas, en tratamento de augas. Bueno, existen por aí, digamos, moitas e múltiples oportunidades, digamos, onde o sector textil e a revalorización, digamos, deste tipo de residuos pode ter moito que dicir. Y bueno, ahora también quiero aprovechar esta oportunidad, José, para que puedas presentar un poquito ese proyecto aquí en el área del polígono de Tambre, que está liderado por Viratec y financiado por la Diputación de Coruña. Pois mira, vernos moi ben o que contou Benito antes, porque basicamente queremos de algún xeito pois aprender do que fixeron eles, non? E ao final, pois xa que estamos aquí, un polígono do Tambre que está bastante cerca e que ademais tamén ten moitas empresas moi variopintas, pois creemos que por proximidade pois é un bo sitio para empezar a experimentar, empezamos a pasarlles enquisas a esas empresas e agradecemos tanto a Asociación de Empresas do Tambre como a todos os involucrados, máis a Implica que nos está axudando tamén con ese traballo. Decirvos tamén para os membros de Viratec que lanzaremos agora un par de contratacións porque queremos contar cun centro tecnolóxico e máis tamén con algunha pyme que nos bote unha man no proceso. E decirvos que o que queremos basicamente é botarlles unha man, non? Facer un pequeno análisis inicial para ver onde hai potenciales sinerxias. Sabedes que nos polígonos industriais se poden facer, e vimos moitos exemplos, se poden facer moitas cousas, e moitas moi sinxelas. Ao final, un polígono industrial que ocupa a área que ocupa o Tambre, xa solo en recollida de auga de choiva é posible reaproveitamento desa auga, algo que parece trivial, pero que pode significar uns beneficios medioambientais, incluso sociais, para minimizar as achegas de auga cando chove moito, non? Entón, eu creo que é un pequeno paso, volvo a recordar que isto está financiado pola Diputación de Coruña, que financia nun 80% o orzamento que é de 22.000 euros para facer este estudio e lanzar un plan de accións, que creo que é a semilla pola que hai que empezar para que as empresas se involucren. Buscaremos o que decía de se hai empresas que poden ter excedentes que lle poden servir a outras. Non son experto na materia dos metais, por exemplo, pero si sei que hai moitas empresas que traballan con metais, que traballan con chatarras e con restos, co cal, pois, tanto na parte textil como na parte de materiales reciclados, metales, polo que vin no Tambre, pois hai empresas de todo tipo e que fan todo tipo de actividade. E despois, pois, bueno, xa que estás ti tamén sentada aquí, non? Pois creo que tivemos un proxecto en conxunto, un proxecto europeo, Run for Life, fai uns anos, que o executamos en España na zona franca, no polígono de Porto do Molle, que é un exemplo moi interesante de sustentabilidade, porque nese polígono, por exemplo, nun edificio se reaproveitaba a auga gris de lavar as mans para poder reutilizala. Entón, a auga gris se trataba e se reutilizaba para encher os inodoros. Non? Que sentido ten encher os inodoros con auga potable? Despois, tamén me consta que Holanda, Dinamarca, Bélxica, hai toda unha rede de calor que intercambian tanto dentro dos polígonos como entre os polígonos e a cidade circundante. Hai un tema que me preocupa moito como enxeñeiro químico, é que parece que todo o que é industria, todo o que son proxectos industriais agora, pois teñen moitos problemas para aterrizarse, non? Tanto en Galicia como en toda España. Entón, eu creo que hai que intentar botarnos unha man, non? Entre o tecido industrial e o urbano, pois hai que intentar que esa fronteira non este tan marcada e haya cierta simbiosis, e se che pode enviar algo de calor excedentes, que sabedes que o calor na industria por debaixo de 60, 70 grados é moi dificilmente aproveitable, pero para quentar as casas no inverno, pois sí é perfectamente aproveitable. Entonces, esos fluxos de materiais, enerxía e auga, dentro do polígono, entre o polígono e a cidade, para facer todo ese entorno máis amigable, penso que temos moitos exemplos dos que aprender e que podemos replicar. De hecho, quizás toda a experiencia aprendida, ¿no? en Coruña pues, podría ser de gran valor, ¿no? Porque a veces tamén se trata de eso, de compartir experiencias previas para, pues bueno, ya saber por dónde tirar y por dónde no tirar. Sí, sí. Creo que ahí la oficina puede ser, ¿no? Puede ser uno de sus roles más importantes. Ya hablando ahora de oportunidades para Galicia, ¿no? Al final, que es el clúster Viratec, que es un clúster de empresas gallegas. Bueno, yo creo que Benito dejó claro que básicamente tenemos recursos, tenemos conocimiento y que depende un poco de la voluntad, de las ansias de las empresas para querer meterse en esta aventura. Entonces, bueno, Joao, yo no sé si tú crees que realmente Galicia podría ser un espejo para Europa de cara a diferentes ejemplos que se pueden enseñar más allá
de lo que es nuestro territorio. ¿Cómo lo ves? Eu penso que Galicia é, sen dúbida ninguna, un referente a futuro a nivel de simbiose industrial. E cho digo, e vos digo cal é a miña visión. Nós ao final temos recursos de mar, que ten unha cantidade de excedentes moi ben catalogados e con potencial enorme a nivel de valor. Temos os recursos forestais, o que falamos dos excedentes ligrocelulósicos e de outros que ten un valor importantísimo. Temos todo o tema de gandería, que sabemos que sufrimos problemas coa gandería, pero temos un tecido de gandería. E despois temos un tecido industrial, nas súas diferentes vertentes. Ao final, estos sectores 4 que son fundamentais, e depois, lógicamente, a parte urbana, non? Pero estos 4 sectores, penso que ten todas as condicións de poder crear estas sinerxias, de alimentarse, retroalimentarse. Temos que conseguir ver realmente onde están estas sinerxias, cales son as maneiras de poder valorizalo, porque o recurso está. O que temos é que simplificar todo outro que falamos antes, que son realmente as partes normativas, as partes de envolver as autoridades tamén que teñan esta consciencia, que ten que dar un apoio ao tecido empresarial para que non haxa estes descartes. Hai diferentes proxectos individuais de valorización de recursos do mar, recursos forestais, recursos industriais, recursos da metalomecánica, recursos dos cementicios, etc. Agora temos que xuntalos. E ese foi un traballo que penso que xa foi bastante explorado e que me parece fundamental ese traballo que fixeches dentro da oficina, que é identificar estas sinerxias. Agora hai que conseguir mostrar que estas sinerxias que van a ter unha repercusión, que van a ter un valor. E moitas veces, sei que sou moi insistente co tema do valor, pero eu se non gasto, estou gañando. Isto é que pasar as industrias. Ti non gañas porque, ben, ti gañas porque non gastas. E se isto ten un valor e te van a valorizalo, entón ti estás gañando. Porque as industrias, ao final, traballan dentro dunha perspectiva económica, que así ten que ser, porque están aquí para eso. Temos que enseñar que todo isto que hoxe parece unha perda, vai ser un gaño. E penso que todo o demais xa o temos. Temos que montar este puzzle e crear esta tela de sinerxias. Como lo ves, Benito? Coincido plenamente, evidentemente. Xa na introducción xa un pouco abondábamos neso, non? Pero que, a ver, eu creo que o afán da oficina de Economía Circular Industrial como casi punto principal debería ser, está sendo, aterrizar esa economía circular nas empresas. Eu creo que a ferramenta para facelo, a máis favorable, creo, é eso, cristalizar proxectos de simbiose industrial, porque creo que é a maneira máis efectiva de percibir, ¿no?, esa economía circular. De modo global estamos falando, ¿no?, que sería o máis atractivo conseguir un polo industrial, un ecoparque donde, bueno, unhas sinerxias se complementen con outras para enriquecer esa zona, ¿no? E que eso poida ser exemplo para que outros territorios, outros polos industriais, outras comarcas, etc., poidan ver xa eses beneficios. Nos, como decía, nesa etapa preliminar, si analizamos, pero nos quedamos un pouco aí, ¿no? Entón, falta esa finalización. Para eso, decía antes que creamos un grupo de traballo específico donde, por suposto, toda a experiencia que podades obter daqui será benvida antes e despois, por suposto, e intercambio de coñecementos, sin dúbida ninguna, temos que facelo, pero o que quixemos nos é un pouco empuxar as empresas para que se unan a este debate. Un grupo de traballo sirve para buscar solucións, ¿no?, para plantear problemas, pero buscar solucións. Que está ocurrindo? Que nesa demanda de inscripcións para que as empresas poidan estar aí, claro, nos chegan demandas de todo tipo, de todos os tamaños, de todos os sectores e de todas as localizacións de Galicia, porque todos queren participar, porque interpretan que teñen algo que decir. Aí abrimos un programa dentro deste grupo de traballo que era de mentoring, donde quixemos que houbera empresas tractoras, é dicir, que tuveran xa unha responsabilidade ambiental, unha estrategia de sostenibilidade de algún xeito, unha ISA 14000, algún tipo de compromiso, e que foran, por tanto, medianas grandes, parece que quere decir eso, ¿no?, para que podan un pouco guiar zonalmente a empresas do seu entorno, quizá máis pequenas, que podan aprender delas para poder configurar unha estrategia a nivel local, o sea, unha folla de ruta a nivel territorial para ver se podemos chegar a
cristalizar un proxecto concreto de simbiosis industrial. Pero que ocorre, como digo, que hai empresas moi diversas. O que estamos ahora mismo, a día de hoxe, esta semana seguinte, é vendo toda esa demanda para intentar acoplala zonalmente, crear grupos de traballo, se é posible, porque claro, pode haber unha empresa tractora en Ourense que ten moito interés en estar aí, pero non as empresas a mentorizar con interese en crear ese ecosistema, non en crealo, senón en debatir sobre ese ecosistema, pues, por exemplo, en Ourense. Co cal estamos vendo esas voltas que lle damos para intentar encaixar todos os intereses. Cal sería o panorama ideal? Pois que xa houbera polos industriais ou outro tipo de polos, por exemplo, un porto con todas as súas infraestructuras, equipamentos e demás, que poidera ser un núcleo relativamente pechado, donde xa tuveramos todo feito. É dicir, hai un tractor, hai unhas empresas que están alrededor e que, vamos a intentar aproveitar as sinerxias e as que non teñamos, as intentamos buscar un pouco ampliando o radio. Pero un pouco estamos nese punto. Eu creo que é favorable porque estamos despertando ese interés, que sí, que eu realmente a priori pensaba que non iba a ser tanto, tal vez, e seguimos, como decía antes, tamén contamos con Viratec para que poda tamén dinamizar ese interese, porque creo que é beneficio absoluto para todos. Pues para profundizar un pouco neso, José, desde Viratec, se te ocurre como... A ver, en Viratec, claro, temos moita sorte porque ao final Viratec é un clúster no que a economía circular está dentro do seu ADN, non? Entón, ao final, eu creo que xa o dixéchedes, dentro de Viratec temos todas as universidades de Galicia, con todo o coñecemento que iso significa. Centros tecnolóxicos punteiros, CETIM, ITG, etc. Temos empresas de todo tipo, pequenas, medianas, grandes, expertas en agua, suelos, consultoras, enxeñerías, temos de todo. Entón, eu creo que Viratec temos que empuxar para que a economía se volva máis verde. Non? Hai un tema que me fai moita gracia sempre, e é que fixadevos que estamos poñendo como retos a localidade, non? Porque ao final é verdad que mover excedentes de un lado para outro é complicado. E, sin embargo, vas a Shein e dalle a comprar unha mierda de 3 euros e ven gratis desde a outra punta do planeta, sabes? E que diste, increíble, increíble. Entón, creo que entre todos, e temos todos os mimbres, temos que conseguir un reto mayúsculo que é facer que a economía siga a sustentabilidade máis a circularidade, non? É dicir, a realidade é que hoxe a economía, por desgracia, non é circular. Por qué? Porque é barato traer calquer tontería da outra punta do planeta, igual que é relativamente barato viaxar a outra punta do planeta. Entonces, hasta que seamos capaces de retorcer esa linearidade e volverla a circular, entón, eu creo que dentro de Viratec temos todos os mimbres para facelo, dar exemplos que sirvan de semilla para expandir, non, esa estrategia, e, pois, reitero o que comentaba Pedro anteriormente, sabedes que temos un evento moi importante a 23-24 de outubro, no que queremos poñer en contacto, pois, a Viratec, en Galicia, con todos os axentes que poidan ter interés en esa circularidade, mezclado co País Vasco, que sabedes que o País Vasco, ademais, a clima, o clúster medioambiental do País Vasco ten, creo que 30 anos, o sea que temos moito que aprender deles, non? Entón, eu creo que unir esforzos, unir exemplos e, entre todos, conseguir retorcer esa línea, pois creo que vai ser moi interesante. Adrián, como tenéis mucha experiencia en proyectos piloto, ¿no? de simbiosis industrial, me pregunto el reto de la escalabilidad, ¿no? de esos proyectos para llevarlos pues, a un nivel regional o nacional, pues hasta donde se pueda llevar. Entonces, ¿cuáles crees tú que son las etapas que hay que tener en cuenta en esa escalabilidad para que poco a poco un proyecto piloto financiado con un recurso concreto pues pueda llegar a implementarse en un entorno más amplio? Eu diría que a primeira etapa primeiro ten que ser ao inicio, digamos, unha boa planificación, decir un pouco ben o que vas a atacar, darte conta de que realmente sexa
algún tipo mellor de revalorización pois, de un subproducto do que haxa unha disponibilidade mínima, vamos a decirlo así, ou que teña un potencial mínimo, vamos a decir. Moitas veces xa é na fase conceptual que se fala mellor pois, de subproductos pois, que realmente, se logo chegaras a unha escala industrial, pois non poderías ter, digamos, a cantidade necesaria de materia prima, etc. Entonces, hai moitas veces hai proxectos que fallan, digamos, nesa fase inicial, non? E despois, unha vez pasas esa fase inicial de conceptualización e esa fase segunda, vamos a decirlo así, a nivel laboratorio, eu creo que é importante, digamos, promover, bueno, xa se promove actualmente, digamos, non unha fase sempre intermedia, digamos, de piloto, de que realmente se haxa unha aposta xa non só pola xeración, digamos, de coñecemento disruptivo, vamos a decirlo así, que tamén é importante, senón polo escalado, a un nivel efectivamente piloto, como comentas, pero realmente un piloto xa dun certo sentido, de que podes facer unha proba de algo, digamos, entre dúas industrias que están nun mesmo polígono, ou de un tipo de tratamento de augas xa nunha cantidade, digamos, de uns certos metros cúbicos a hora ou ao día, e que sexan, digamos, realmente relevantes. Eu creo que hai que a veces apostar aí, digamos, o mellor por cerrar esa ponte, digamos, ou cerrar ese gap de construir esa ponte, digamos, para pasar no TRL, que para mí moitas veces, digamos, é onde afogan as tecnoloxías, non? Que é no TRL 5 ou 6, digamos, que hasta aí é relativamente fácil chegar, e pasar o mellor a ese TRL 8, vamos a decirlo, xa non a 9, pero, bueno, o mellor a 8, non? Digamos, facer esas apostas, digamos, para cerrar ese gap entre os TRLs 6 e 7 no desenrolo de tecnoloxías. Eu creo que este sería, digamos, aí o mellor un punto que podería axudar a garantir, digamos, que os proxectos, digamos, pasen dunha, digamos, consigan unha escala piloto e un demostrable que despois poida levarse a mercado. Bueno, como decía Pedro, también la idea en esta mesa redonda es que podáis participar vosotros, el público. Creo que hablamos de ejemplos, de modelos, de barreras, no sé, cualquier intervención, pregunta, comentario. Ideas, empresas interesadas en formar parte. No hay ninguna puntualización o curiosidad. En este proyecto en concreto, ¿estáis en el Tambre? No. Bueno, una de las empresas de la corporación sí, pero... Vale, pues nada, tenemos un formulario que yo creo que ya se circuló, pero os podemos hacer llegar si nos dejas un contacto, porque lo primero que estamos es recabando datos de flujos de agua, energía, residuos, un poco toda la información, ¿no?, de las entidades que podrían estar interesadas, así que si queréis, estáis por allí, tenéis o incluso mi contacto, nos intercambiamos información y todas las empresas que estéis interesadas y tengáis un mínimo potencial para poder aprovechar o ceder excedentes o recogerlos de otros, pues encantados de colaborar. ¿Algún comentario más? ¿No? Bueno, pues siempre me gusta terminar las mesas redondas pues un poco con una conclusión, ¿no?, de cada uno de los participantes, saber un poco qué pensáis, en qué punto estamos, hacia dónde deberíamos de ir en medio y largo plazo. Entonces, bueno, empezamos por ti, si quieres, Benito. Moi brevemente. Eu penso que a responsabilidade ambiental a nivel empresarial debe partir dunha conciencia, evidentemente, pero que xere ou poda xerar unha ventaxa competitiva. Se pasa eso, estaremos no bo camiño. Senón, evidentemente, estamos errados. Eu penso que os usuarios, ao final, non sei cando, ou pouco a pouco, cando deixemos de comprar en outros países, etc., tal vez, empecemos por aí, irán exixindo esa responsabilidade, e irán exixindo ese servicio ou ese produto dunha maneira máis sostible. Eso que debemos pensar. Para eso hai que traballar con todas estas ferramentas que están a disposición e ter esa ambición, non? José, seguimos. Pois sí, eu creo que a clave é o que falamos, unión, non? Eu vexo un reto doble, non? Vexo, por un lado, o que se vai facer no futuro, pois futuros polígonos, futuras instalacións, futuros hubs, ecoparques, chamémoslle X, que sempre é máis doado, non? Porque ao final xa temos moito bagaxe, aprendemos de moitos erros de moitos anos, co cal partir cun lienzo en blanco sempre é máis doado. Pero é importante que todos os axentes estén involucrados, administracións, empresas, centros de coñecemento, etc. Non?
por poñer un exemplo concreto, non me vou estender moito, sempre me sorprendeu ver como China, non? Que sempre, se vos recordades, os que xa peinades canas como a min, fai 25, 30 anos se falaba de China como se fora unha sociedade de menor nivel engadido. É increíble como China aprendeu rapidísimo, non? Porque no meu tema, en tema augas, cando de repente quixeron construir cidades de cero, de cidades de 5, 10 millóns de habitantes, levaron aos catedráticos europeos a diseñarlles como tiñan que ser as cidades esponxa do futuro chinesas. Hai cidades Qingdao, hai máis exemplos, que foron construídas desde cero para ser resilientes a calquer casuística climática, non? Impresionante, é dicir, eles sabían que non tiñan o conocimiento ali e o importaron simplemente, non? Entón, moi importante que todo o que fagamos dende cero poñamos en común pois todos os axentes para que se faga o mellor posible, pero onde está o reto difícil é o que xa está feito, a ver como facemos para melloralo, non? Por eso o exemplo do Tambre creo que é un bo exemplo, un polígono que xa ten unha traxectoria, e a ver que conseguimos para modificar aquilo que xa existe de tal forma que se adecue ao que precisamos para o futuro. Muy bien, muchas gracias. Pois eu enviar un poquinho tamén relacionado co que comentaron Benito e José, poñendo en valor este proxecto e outras iniciativas. Ao final, eu creo tamén que hai que poñer, digamos, para que chegue a ser real isto e que as empresas poidan facelo, un pouco de responsabilidade, acento, non sei como decilo, en organismos, a mellor como que eu represento, a CETIM, a outros como Viratec, en xeral, digamos, a organismos xeradores de coñecemento, a entidades intermedias, a administración, etc., no sentido de que creo que somos, cada un dende o noso, dende a silla ou dende o rol que nos toca, que tamén, en certo sentido, temos a responsabilidade de poñer, digamos, a visión ou de poñer os recursos que as empresas non van a poñer ou non van a poder poñer, non? Un pouco ben porque non teñan esa capacidade ou tamén porque cando falamos de simbiose industrial e de, digamos, ser máis eficientes, tampouco ten moita eficiencia que mellor as 60 e pico empresas que detectaron que comentou Benito que detectaran, pois eles de maneira individual vayan a poñer as 63 persoas traballando na súa oficina en ver como facer sinerxias industriais cos demais. Non ten sentido. O que ten sentido é que haxa outro tipo, digamos, de iniciativas ou de organismos que poñan eses recursos, que sexan os que vexan cales son as potenciais sinerxias e que se aterricen. En ese sentido, eu creo aí pois que temos nós, desde nós ampliamente, unha responsabilidade tamén aí e unha capacidade de ser os que teñamos que axudar e de empuxar por isto para que isto, digamos, se produza, non? Ben, eu penso que o que hai que facer é o que estamos facendo, que é ter unha institución pública que apoia, temos clústeres que están dedicados a esta causa, temos centros tecnolóxicos, temos fundacións, temos universidades. Temos que simplemente reforzar e non deixar que isto caia. Porque a insistencia, e alguén vai ter que mediar este proceso. Porque as empresas están preocupadas coa súa produción, coas ventas, e cos traballadores, e coas normativas. Alguén ten que ser un facilitador deste proceso. E penso que hoxe temos unha mesa de facilitadores, ou polo menos temos un pensamento común. O que temos que facer é ver que realmente este é o camiño. Non hai outro camiño, o falábamos ao principio. Este é o camiño. Ou entras neste camiño ou estás fora. Entón hai que dicir, tens ferramentas que te axudan, hai ferramentas a nivel europeo que xa demonstran estas tais sinerxias, hai que dar exemplos, hai que enseñar que isto é un camiño posible, que non é simplemente algo abstrato que nos pensamos que pode ser... Non, isto está implementado. E despois volvo outra vez a este punto que me gusta moito, que é nos temos que dicir ao tecido empresarial que van ter unha ventaxa competitiva, que van reducir os custos, que van xerar valor. E esta é a maneira que eu penso que temos que chegar ás mentes dun empresario e dicirle que isto non é simplemente para ter un selo verde. Sou máis verde, non. Estás reducindo custos, estás aforrando cartos, estás, e ainda por encima, contribuindo a estas externalidades positivo social, económica e ambientalmente. Entonces, eu, dende a miña parte, dicir que estamos aí e que sigamos con isto para diante porque o camiño está aberto, ahora só hai que andarlo. Hay que caminarlo. Muy bien. Bueno, pues nada, ya agradecer vuestra participación en el evento, agradecer enormemente a los participantes de esta mesa que compartieran con nosotros ese conocimiento y esas experiencias. Y nada,
nada, recordar, ¿no?, que todavía estamos a tiempo de inscribirnos en el Atlantic Green Hub, que justamente yo creo que nos puede ayudar a establecer ese trabajo conjunto, el conocernos, pues para que esto pueda seguir avanzando. Muchas gracias.